Non podíamos escoller un lugar máis idóneo para falar das casas de Rosalía que este no que estamos, as Torres de Ermida, en Lestrobe, porque é unha casa vencellada moi íntimamente á xeografía de Rosalía, a xeografía íntima de Rosalía. Esta casa era propiedade da súa familia materna e por este motivo Rosalía sempre tivo abertas as portas desta casa. Vencellada tamén á obra de Rosalía de Castro, porque aquí escribiu ela páxinas en prosa moi importantes. Das que se poderían citar, voume referir só a un extenso artigo titulado Padrón y las inundaciones. Nese artigo, Rosalía ofrece unha perspectiva das inundacións de Padrón desde esta casa, desde a súa habitación, desde a atalaya desta casa, que lle permitía divisar toda a veiga padronesa. Aí refírese Rosalía os seus recordos, fai unha evocación da súa xuventude, da súa nai, e tamén refírese ás penalidades e ás catástrofes que supoñen esas inundacións para xentes humildes de Padrón. De maneira que se conxugan aí eses dous aspectos que vertebran a obra de Rosalía, que son esa musa solitaria, a da intimidade, e esa musa solidaria que é a súa preocupación social. É tamén idónea esta casa para falarmos das casas que habitou Rosalía, porque desde aquí podía ela contemplar, como podemos facelo hoxe nós, tanto a primeira casa na que ela viviu, na que pasou os seus primeiros anos, na compañía da súa nai, que está en Padrón, na Rúa do Sol. Tamén desde aquí podemos ver, como podía facelo Rosalía, a que será a súa última casa nestas paisaxes que ela tanto amaba, a chamada Casa da Matanza, que ela alugou, porque é conveniente dicir que Rosalía, aínda que viviu en moitas casas ao longo da súa vida, nunca tivo unha casa propia. Sentíase como estranxeira, como perpetua viaxeira. E por iso quiso acougar aquí, na Casa da Matanza, e aí pasou os seus últimos tempos. Ali recibiu noticia das últimas homenaxes que lle tributaron os galegos de Cuba na primavera do ano 1884 e ali faleceu Rosalía o 15 de xullo de 1885. Esa Casa da Matanza hoxe é un pouco a casa de todos nós, a casa de todos os galegos, porque aí reside a Casa Museo Rosalía de Castro.